Impulsa Benestar. É o novo programa da Deputación para mellorar as instalacións e os medios de transporte das entidades de iniciativa social da provincia de Pontevedra. Esta nova aposta polas asociacións e polo benestar está dotado con 1,1 millóns de euros a través de dúas liñas. Obras con 600.000 euros para a construción, reforma, rehabilitación e ampliación de espazos, a Deputación subvenciona ata o 80% do custo, cun importe máximo de 80.000 euros por solicitude. Vehículos, con 500.000 euros para a adquisición ou adaptación de vehículos de transporte ou mercancías. A Deputación subvenciona a compra de vehículos novos con ata 25.000 euros, os de segunda man con 15.000 e as adaptacións con 5.000. Este 2026 afianzamos o noso compromiso coas asociacións e coa mellora dos servizos en toda a provincia. Nace Impulsa Benestar, investindo no presente, impulsando o futuro social. Deputación de Pontevedra. Tendemos pontes.